A sardiña vendeuse en Ribeira a 12 euros o quilo. A xente acudiu ao mercar a súa ración para festexar a noite de San Xoán degustando este peixe azul. A xente encheu esta mañá o mercado municipal de Ribeira para comprar sardiñas para esta noite de San Xoán. A demanda foi grande, polo que algún dos postos xa non tiñan ningunha ás 11:30 da mañá. O principal obxectivo das persoas que estaban na praza era facerse coa súa ración deste peixe azul para degustar. A miña collelas normalmente sempre as ten, sempre son moi boas. Sobre 1 quilo somos 2. 1 quilo, sí, chega ben, claro, co pan de millo. Os da casa. Aínda que hai casos nos que se xuntan máis xente a cear que a familia, xa que é unha noite especial que se comparte tamén con amigos. 8 kilos. Non pode faltar, como se non se comen, pero están de adorno. Teñen que quedar ali, sí ou sí. É unha tradición, e as serviñas igual. E sobre os prezos... Non podía ser peor. 12 euros a 14 de Rianxo. Ben. As daqui son fenómenas, que non vamos a falar con elas. É o churrasquiño, todo. Pan de millo que non falta nada. Eso, po ano pedimos máis. Se sabe que nestas fechas ten que aumentar. En Pescados Martínez vendían o kilo de sardiña de Rianxo a 12 euros. Esta sardinha é sardinha de Rianxo, sabes? Esta ben así o precio. Durante a semana foi a 8 euros. O sábado foi a 9 e hoxe a 12 euros. Aumentounos un pouco o precio, pero bueno, é o que vai. Foi unha mañá produtiva, xa que apenas lle quedaban uns kilos por vender ás 11:30 da mañá. Bastante. Desde a brada son as 11:30 da mañá, desde as 8 que empezou a vir a xente e non paramos. Eu é que teño a rematar, non teño máis. Está boa. Vendín 8 caixas, dela faltame esta sola. Solo esta, sí. Esta noite de San Xoán terá como manda a tradición as sardiñas como prato protagonista e numerosas reunións familiares e de amigos para festexar esta data tan sinalada para a comarca e para Galicia.